Non me diga que entendo o que di cando lle fala. Para entender, só hai que escoitar. Adeus, Billy. Quizáis algún día esteas preparado. Ata entón, Mogwai estará á espera. Descúlpeme vostede. Antes de que marche, quixéralle dicir que lamento o que aconteceu. Se o acepta, quixera ofrecerlle este pequeno recordo. É o único que hai. Existe outro, pero é un invento meu. Cinceiro sen fume. Como sabe? O home da gasolineira quixo mo vender. O máis avanzado en tecnoloxía. Moi xeneroso da súa parte. Estou seguro de que me será útil. Xa ven, esa foi a historia. Así que se lles estraga o aire acondicionado ou lles estoupa a lavadora, se o vídeo para de súpeto, antes de chamar polo técnico, prendan todas as luces, miren nos armarios e na despensa e busquen debaixo das camas, porque nunca se sabe. Se cadra, teñen un trasno na casa.